Antes de nada, hai que dicir que aquí falta unha persoa. Sí, pobriño, Unha pobriño. persoa física. Que é Edi Insua, pero é por unha boa causa. Está con cagarría. Sí, señor. Está con gastroenteritis, sí ou non? Vaise pola Sentámonos e patiña. conectamos con ele. Queremos estar na súa casa. Témolo por aí? Meu Sí. pobre. Edi, moi boa noite. ¿Qué tal, Roberto? Que pasa, tío? Vaya pintas. Está mala cara, Sí, sí. No, siento non poder estar aí con vos. Estou-me a recuperar porque, bueno, pillou, non sei, un virus na casa que fomos caendo todos aí pouquinho a pouco. Tocoume a min agora. Bueno, intentaré estar mañán con todos vos para... Tentarei, no, Pues- tens que estar, no? No, xa. Pero digo que é mellor que hoxe me reserve que este aquí na camiña e mañá xa Sí, que disposto non veña a todo. contagiar a ninguén. Sin el joeu. A contagiar non veñas. Oye, pero vexo que estás na casa, pero o Edi está perfecto, tío. Está ali na casa, pero cunha pose que non Bueno, perde non ten boa a cara, categoría. No, boa No. cara. Oye, de verdade, Edi, sin meternos en detalles, cales son os síntomas? Xa sabes o que teño. Por arriba e por abaixo, con isto che digo Ah, todo. moi ben, vale, perfecto. Bueno, é virus. A ti como te enterache de que ibas dar as badaladas? Eu? Chamaronte, me imagino. Sí, pois mira, acórdome que estaba un día aí no Quen anda aí, estábamos a organizar unha viaxe, miña parexa máis eu, para ir a Estados Unidos a pasar o fin de ano que nos facía ilusión. E xa a miña parella me díxome tras dame que che van a chamar para dar as badaladas. E eu dixen, bueno, non creo, o sea, ainda acabo de empezar, tal e cual. E mira, xusto mirei o móvil e pum, unha sorpresa increíble, o sea, moi contento, moi orgulloso. E teño moitísimas ganas de que chegue mañán, encontrarme ben, aínda que me encontre regular bon. E vamos, despedir o ano con todos vós e darlle benvida ao 2026. Porque isto das badaladas, tu Arturo xa fixeche máis veces e tu Eva, non? É algo distinto a todo, non? Ainda que leves moito tempo traballando na televisión e tal, é algo distinto. Sí, a ver, para min van ser as cuartas. E eu, o sea, fixen as primeiras, despois as Que segundas. firmache un contrato de 5, tanto firmache. Sí, bueno, espero que non sexa como o de Galloso, que estaría moi contento, pero... Galloso vou dicir agora porque nas dá, que hai xente que non sabe. Vale, digo, é especial. Sí, pero digo, eu estou máis nervioso ahora que nas primeiras, porque por un lado é un orgullo moi grande, por outro lado tamén é unha responsabilidade, porque é moi fácil que te acabes enrollando, que acabes pasando e ao final que acabes dando 16 badaladas porque se che escapan os cuartos, metes pues os para cuartos eso estás aquí, nas badaladas, metes as badaladas nos cuartos. Eso é verdade. E ahora en serio, por exemplo, cando me dixeron, cando anunciei que iba a dar as badaladas nas redes sociais, escribiume moita xente de fora de Galicia, porque ás veces non lles damos a importancia que ten o feito de poder recibir e despedir o ano en galego. E hai moita xente de fora de Galicia que o sinte moitísimo, que é unha relixión dende Brasil, dende Venezuela, me escribiron emocionados porque esta noite poñen a televisión de Galicia no Obradoiro, que estamos ali en 2 patrimonios da humanidade e na lingua que todos levamos no corazón, que é o galego. Entón, a verdade é que cada vez máis nervioso. Que ben falou. Menuda serie. No, que non é verdade. Xa está, vámonos. Xa está. No, que xa estaría. No, pero... Claro, pero digo que si ti estás nervioso, ti Tú tamén eres... poste nerviosa? Home, claro. Es que sí, ¿no? É que se non me poño Contaría, nerviosa, bueno, marcho. Quero dicir, pero ti eres o que tens que estar pendiente deso. Bueno, Porque non está galloso. Para mí, bueno, estamos os 4 e está Edi que tamén ten que estar moi pendiente, que eu vexo Edi que non vai estar está en pendiente. forma. Edi non vai estar pendiente. Edi ten que estar pendiente de onde está o baño. Correcto. No. Pero, A ver se vai oiche, quedar aquí Edi, no cagón de Galicia. Edi, bueno, xa isto por curiosidade, se tes unha gastroenterite e tal, que estás tomando? Que che dixeron que tomaras para poder estar mañá ben? Mire, Suero. Fortasec. Ah, porque eso corta, ¿no? Eso é como pechar o... Sí. No, pero os médicos a veces dicen que é peor, porque se ten que salir é que ten que salir. Bueno, Non, eu deixo que sala
depurando un pouco e cando xa vexo que hai que cortar o grifo, pois xa se toma a pastilla. Pero vas millor ou non? E cando notas que hai que Sí, vou a cortar? mellor, pero é verdad que pasei unha mala noite, ora... A ver, non teño nada no estómago tampouco. Bueno, estou intentando recuperar o mellor posible para estar mañán ben. A verdade é que o que este cenando hemos de estar lle dando unha boa cea, Son cousas que pasan, Mima. Aitana. Tú eres moi nova e nunca che pasou, pero son cousas Sí, que... é verdad. Bueno, a ti como te enterache? Eu creo que contache en lugar que te escoitei eu, non? Que te chamaran. Non, eso foi cando me chamou Galloso para dicir que se quería presentar Luar. Ah, vale, eso Non, desta chamaronme, estaba no camerín de Luar preparándome para sair e chamaronme... Tamén colle unhas horas de Sí, aquí chamar. colle unhas horas que diste, a ver como fago o programa. E chama Mr. Televisión ou Miss Chama a Televisión Mr. de Cúpula de Galicia e dime: Aitana, mira unha cousa, que fes o 31? E eu, estábamos en novembro e eu, o 31, en que día cae? Dime, en miércoles. E eu, pois miércoles 31 eu creo que non fago nada. Non ceas coa familia? Digo, non, cenarei na casa. Ah, bueno, entón vas dar as badaladas, non? Entón xa digo que sí. Eu, como as badaladas? Pero 31 de que? De decembro? Sí, claro, 31 de decembro. Digo, hostia, pois sí, claro que sí, non as vou dar. Home, que sí que vou. Vale, Pero eu quedei... E depois colgas e cando te das conta de que... Non, e despois colguei, quedei así no sofá, estaba aparte meu mozo e dime, quen era eu? Nada, que din que vou a dar as badaladas. Como que vas a dar as badaladas? As campanadas. E eu, Traduciste. as campanadas. Non E chamo entendí, de volta e eu, non entendí. que vou dar as campanadas? E ela, sí, claro, as campanadas, que van ser? E peguei un grito, apareceu Galloso pola porta, Tana, estás ben? Eu, que vou dar as badaladas? E el, ah, moi bien, eu xa din 40 anos. E eu, bueno. Que tío, que tío, A min cando... Supoño que vos pasaría a vos tamén. A min cando... Bueno, a primeira vez que as din, o que sentín é moita alegría pola túa xente, sabes? En plan, por a familia e tal. Porque parece que é algo que fai especial ilusión. Sí, ó. Bueno, tú estás traballando, é o teu traballo, non? Pois dar as badaladas non é un traballo máis, pero non deixa de ser traballo tamén. Pero para a túa familia, eu creo que é distinto, porque nós criámonos de pequenos vendo, iba a decir, de pequenos, vendo a Galloso dando as campanadas, ou a Ramón García e tal. E entón, para a túa familia, eu creo que eso é moi especial, non? Que fai moi especial. E bueno, é unha tradición máis, ao final. Para min eso é moi importante o do idioma e é moi importante o feito de que é unha noite na que se xunta todo o mundo e na que ao final estás compartindo cos teus, e ese orgullo que sinten os teus de verte aí. Eu creo que é un pouco paralelo ao orgullo, e eu digo de corazón, eu emocionome cando de verdade podes falar en galego e facelo para os teus e para toda Galicia. E eu entendo a emoción de Eva porque é así, porque te emocionas, sí. Tédelo fácil, ese día hai que traballar desde o corazón e non hai nada máis. Pero, e podesme dicir algo do que vai pasar? Sí. Sí, eu quería propoñervos sí. un xogo, Roberto. Toma. Espero que o acabar hoy chega, que acabemos e que nos digamos, bueno, e que tal, como foron as badaladas? Que nos digan os do equipo, no, ben. Non pasou nada. O sea, cantastes os cuartos e despois cambiastes de tema e quedaron as badaladas sin dar. Polo resto, todo cojonado. Sí. Bueno, Nada ese é un máis. pesadelo. Ese día se mete esa pata queda para a historia, Queda para a historia. Non digo volo sin ánimo de... Gracias pola presión. É dixi aí ou vai no baño? Gracias. Estaba aquí. Eu quería propoñervos un xogo, Roberto, a ver que vos parece. Bueno, xa veremos. Que sí que me gustaría que foran as badaladas moi compartidas, non? Entón, quería propoñerlle a xente que tamén que nos están vendo agora que nos manden felicitacións de Aninovo a quen queiran, a persoa que queiran que manden unha felicitación. Por exemplo, miña nai recibiu recentemente unha visita dun inspector de Facenda. Precioso. Ela é o autónoma, seguro que se acorda dele, o mellor quere mandarlle unha felicitación. Pois que nos manden felicitacións e a que máis divertida, a máis emotiva ou a que polo que sexa máis nos toque no corazón, poñémola nas badaladas. Pero é buenísimo, porque pode mandar alguén, en plan, a miña prima Concha de Mugardos e a Aurora de Malpica e aparte vendo un Renault 5 seminuevo. Sabes, podes meter o que queiras. E nós temos un teléfono para ese. A ver, se tuveramos estaría genial. Nós temos un WhatsApp, Vale, pois veña, Nós temos normalmente... que empecen a mandar. Nós temos normalmente un número de WhatsApp e que manden aí e vos, quen mande, que non sei quen manda. Eu non. Quen manda? Aí, Manda a cúpula, non? Vémolas todos e... Pois poñed un número de WhatsApp, que a xente mande felicitacións e a que máis... Home, que seña, claro.
Que teña xeito, pois non, porque senón... Ostras, pero iso é chulo, porque te Teña podes estar xeito. na casa, vender badaladas e di, a ver se dicen a miña. Sí. Home. Estás pendiente. Iso é buenísimo, Sí, sí. A verdade é que é unha noite moi emotiva, creo que é un exemplo que lle pasa a Eva, que creo que nos pasou a todos. Eu creo que Aitana, se vai ser a túa primeira vez, creo que valo disfrutar, pero digo unha cousa, creo que estamos todos igual de emocionados e espero que a xente que poida sentir nas casas. Eu Porque só penso ese- nos meus avós. É o único no que penso. Ese día que se fai, tú, por exemplo, Eva, que fai ese día? Desde pola mañá, como é? Como é o día? A ver, é que eu, cando din as campanadas, non teño moi bo recordo dese ano, porque frío. facía frío, eu estaba enferma, tiña fiebre, tiña 39 de fiebre, entonces ao ter fiebre e estar ali no Obradoiro, xuntouseme todo e ao final, bueno, ao acabar a conexión caín desplomada, entonces Iso con con Galloso e alguén máis? e David Zamora. E David Zamora. Aí Está- despois da conexión. Sí, despois da conexión caín desplomada. Mi madrina. Ostras. Sí, o sea, paseino moi mal, entonces sí que tiña ese sabor agridulce de cando din as campanadas. Entonces a verdade é que este ano pois faime moita ilusión que Está ben que o me... contes porque vou estar atento cando acabemos. Non vai a ser, non vai a espero que ser. Este ano a verdade é que estou super agradecida de que me volvan a dar a oportunidade de dalas porque me quedou ese mal sabor e espero este ano disfrutalas a tope porque a verdade é que vou con moitas ganas e con moita energía. E como me levanto? Pois eu levántome pola mañán, voume mirar ao espello e vou dicir hoxe é o teu día. E punto. Estarei ca miña nena pola mañá e despois irei para o Obradoiro, xa estarei con estes 3 cracks e ali organizaremos un pouquiño como é e haberá nervios a flor de piel, eso seguro. Home. E chorarei tamén. E tú, Edi, como vai ser o teu día, máis ou menos? Pois eu, para min, a ver, como... Con que non te vayas É a por prime- ti, xa sería No. bastante. No, como é a primeira vez, pois estou un pouco a expectativa de saber como vai a ser, non? Entón, eu sei que nos preparativos e demais vai meter que axudar aos meus compañeiros que xa teñen un poquinho máis de experiencia. Vamos a ver como, bueno, pois como nos desenvolvemos, estou seguro que ben, non hai ninguna dúbida. É un día moi emotivo, para min unha honra moi grande xa para min como galego, para a miña familia e sobre todo para o meu povo, para a Fisterra, que é un fisterrán de aí as Badaladas. Entón, xa teño moito orgullo de por sí, teño moitas ganas e emocioname moito dar as Badaladas e finalizar o ano da mellor maneira posible. Para min foi un ano moi bo e comezar o ano 2026 con bo pé. Espero que non me desplome como lle pasou a eu. Pero, oiche, tú tes fiebre, no? No, fiebre non teño. Vale. Aitana, tú que? Tes planificado, tes o traxe, tes todo. Eu xa teño todo. A que hora tedes que estar? Eso sabes ou non? Ás 3 e pico, non? O ensayo é ás 4 xa. Feísimo, que non sei por que imos Sí, tan sí. cedo. Ás 4 da tarde. Ás 4 da tarde estamos ensaiando e además ensaiámoslo todo, con todo o texto, tal cual. Bueno, xa será as menos. publici- No, vamos Eu non son de guión, xa vos lo dijo, Pois, claro, así despois nos desplomamos. Hai que improvisar. Vale, de vestuario podes falar algo ou... Pregunto, non sei. Bueno, imos levar unha cousa vermella. Ah, eu pero vos polo xa menos. sabedes o que levan os outros. Ah, o tanga, dis. Claro. Ah, vale. No, eu podo decir Nada. Si, eu vou Vas decir dicir algo? Pero nome de diseñador ou algo, claro, eso sí. que me viste Bueno, a sí, miña amiga e a gran diseñadora galega Lorena Formoso. E estou Color, supercontenta parece color. de... Color. No, nada de color. Bueno, pois eu vou dicir Tú, unha Aitana, cousa podes tamén. dicir algo, non? Sí, vou dicir unha cousa. Non vou dicir nada do traxe, Algo da porque cor. tampouco. Nada, vale. Podo dicir que é unha obra de arte, porque é unha obra de arte que fixo Nicolás Montenegro, que, vamos, eso é estelar. É o único que vou Wow. dicir. Arturo? Bueno, eu vou levar... Bueno, é unha noite moi especial, podes... Sí. Eu sei que o meu vai ser un par de tallas menos que o de Edi, seguramente. E pouco máis, E Edi, ti No. te va levar algo especial ou va a ser clásico? Non te creas, Arturo, que xa baixei un par de quiliños, co tema estes excesos xa foron para agora. Quería decilo, querido amigo, pola estatura, Non Pero estaba dicindo outra cousa. ti va a ser clásico, Edi, ou va a Pois ser... mira, eu que podo dicir é que vaime vestir o meu amigo David Sotoca, que ten unha sastrería, e ademais vou a utilizar unha prenda que descoñecía e que nunca utilicei e que creo que me vai quedar ben. O sea que hasta aí podo ler.
Que misterio. Unha prenda que descoñecía. Poñera un tanga, el tamén. Está de Poñera un moda, tanga. creo. O tanga conocía hoy, aunque fora de ver ya outra xente. Temos unha mensaxe que nos chegou, estou na lendo aí arriba. Eu quería anunciar que me caso neste 2026 se podedes mandarlle un bico ao meu futuro home. Quéroche moito, Cris. Guau, cuidado, esa era boa. Nora, tamén. boa. Chulada. Esa era boa, Claro, haberá xente que se casa este ano que entra. Hai de todo. Claro. Eu non. Dá tempo a todo, dá tempo. Eu non. E aí o deixa. Que queres dicir? E máis? aquí o deixo. Queres dicir algo? Nada, que non me caso, que non levo anel. Nada, solo iso. Edi, non te entretemos Dime. máis, non te entretemos máis, que igual o estás pasando mal. Descansa e mañá queremos te ver a tope ali na Praza do Obradoiro. Con toda esta Espero vos a todos ali na Praza do Obradoiro, mañán todos na Galega a ver as badaladas e despedir o ano como Dios merece. Un biquiño. Mico, gracias. Arturo é moi profesional, é capaz de escoitar antes como son os cuartos, porque esta da berenguela ten cuartos. A berenguela ten cuartos. O sea, ten Sí, o que non ten é carrillón. Como en televisión Pero, o sea, española. fai o carillón- catro, pam. Sí, fan primeiro 4 sons que son así un pouco máis agudos e despois chega a berenguela que fai bom. É un son como moi solemne. Nós O temos son da aí berenguela. para escoitalo, sí. A ver, pon, a ver, pon. Estos son os cuartos. Ah, No. no. Esto que é? No, Estos son os cuartos. Pero esto que é? Os cuartos. isto a berenguela non é. No, Este é a iglesia de Rianxo. Esto é a iglesia de Edimburgo, ou por aí, porque... No, porque houve ao principio como un carrillón, verdad? Claro, é que sea... O sea, é a gran berenguela non ten diferencia. carrillón. Sí, de feito, a berenguela hai moitas curiosidades. A berenguela, o reloxo da torre da berenguela é máis antigo aínda que o reloxo da Porta do Sol. Porta do Sol de Madrid. Eso é unha curiosidade e eso ten unha agulla. Só ten unha agulla que marca os minutos, porque as horas que nas marca a berenguela co son da campá. Cando dan 6 toques de campá e cando son as 6 da tarde. Tú vas vendo, son as 6:15, e 20, e media, por iso a berenguela é un reloxo tan especial e tan solemne, porque de alguma maneira marca a vida de todos os cidadáns de Compostela e arredores, que contan que se escoitaba antigamente a kilómetros e Pero ti, esto kilómetros. pero estudiado, Menos non? mal que No, bueno, estos son cousas de curiosidades de Compostela. Están vendo aí o teléfono 669 080 098. Isto non é broma ninguna. Manden a felicitación que vostedes queiran. Se a eles lles gusta e lles parece adecuada, mañá en directo desde a Praza de Berenguela pa casi 1 millón de galegos seguramente vai andar a felicitación que tamén sería bonito escoller unha que tamén represente un pouco a todo. Mirade o que dixeron os rapaces estes de Rondallas, que é a historia dun pueblo que tuvo unha desgracia dun fundimento dun barco e se unen todos xuntos para sacar adiante. Non como está pasando no probo este da lotería, que se están matando uns a outros, Porque a verdade é que, Sí ou non? mi madriña. Mira que bonita é a... No, pon un cartel outra vez, é precioso o cartel ese. Mira, vai. Ah, sí. Aí está. Aí estamos, sí. Mañá, Estamos serios. vale, pero a que hora empeza? Porque as badaladas son ás 12. Sí, nos empezaremos sobre as 11:30 da noite. Imos empezar xa en Primeiro hai directo. luar. Primeiro o lugar que está aí Aitana e Galloso dando todo. Outro Vou ir apurada, vou ir apurada. O sea, non sei se tú vas chegarei. al lugar e depois vas ás campanadas. Efectivamente. Carai, e non- Primeiro fago o ensaio, Xa, despois xa. vou para o lugar, e despois... E non vos merecería a pena gravar lugar ese día? No. E unha volta, porque... Eu Digo penso eu, que é unha gran idea, Roberto. Digo eu, non sei. Bastante un me día- gusta, Un día- Mira, mellor Oye, falado pero- coa cúpula, eu aí xa... Perdón, outra das tradicións, visitar o lugar de fin de ano, porque aquilo sei que é o lugar Un do festón. ano que ten máis listas de espera para entrar e todo. Vale, a partir das 11:30 xa habrá conexión Sí, en estamos directo. en directo e hai moitas sorpresas, porque queremos que sexa... Pedime unha, todos me dixen Bueno, pues mira, digo unha, van a ser unhas badaladas moi participativas. Vai haber música e vamos a intentar que saia Vai haber música moita ali? xente, vai haber música É de ali. altura. É Van de- a ser unhas badaladas van a ser de unhas altura. badaladas pero eu da altura. altura sei, non. Sí. Iso non se pode dicir? Non. Pois eu diría, porque iso é moi chulo. De altura, de altura. No, Bueno. sabes a que me refiero? Creo que sí. A que, creo que eres ti, non? Sí. Eu eso, agora digo en serio, eu diría, porque eu sei eso, vexo as Eu comarcanas. creo que iso, se o quere decir a persoa que o vai facer, porque ademais é unha idea dela e que quere facer, creo que o debería decir. No. En serio? Era idea túa?
Home, a quen máis se lle pode ocurrir? A ver, ao mellor ahora nos ven as jefas e nos matan a todos. Pero eu, o que vai facer ela, eu diría hoy, porque eu me animaba máis a velo, porque me parece que algo que é moi chulo e moi... A min tamén me gustaría sabelo. E eu creo que vai ser un dos momentos das badaladas e un dos momentos televisivos do ano. Chama a xefa, Chama a xefa. Eu non teño o teléfono nin a línea. Eu creo que isto é Vale, vamos a libre... arriesgar, bueno, decir. Veña. Verás, bueno, eu sei... mañá non hai ideas. Eu diría hoy, pero... A ver, Hai como mañá que demos sin unha. A ver, a min ocorreuseme, porque en toda a historia das badaladas da Televisión de Galicia, tanto se fala da berenguela, que eu creo que a berenguela é a parte máis importante das badaladas, e nunca nadie subeu aos tellados da catedral a comer as uvas na berenguela. E entonces eu dixen, pois eu quero ser a primeira. Subir aos tellados. E eu vou subir mañá aos tellados. Subiche algunha vez? Subín unha vez e non sei cantas escaleiras, son unha burrada de escaleiras que me dixeron, ti estás mal da cabeza, como vas subir todas esas escaleiras en tacós, co vestido, con todo? E dixen eu, pois eu quero subir á berenguela e enseñarle a todos os galegos desde arriba como se ve todo Santiago de Compostela e vivilas Ole. ao lado da berenguela. Moi ben. Es como había que contalo? Sí ou non? É que eso vai ser moi chulo, Eso vai ser moi Dios, chulo. como sale, pero... E ademais No, que bueno. temos un dron esa noite, un dron que está emitindo sinal en directo da Praza do Obradoiro, que eso, que por recordalo son 2 patrimonios da humanidade, son as únicas badaladas, aparte de ser en galego, que están feitas sobre 2 patrimonios da humanidade, que é a Praza do Obradoiro, que é ao final do Camiño de Santiago, e a Catedral de Santiago, que forma Mira, ti parte queres que che fiche da National Geographic. zona bella, non? Ai, No, pero creo que é un el motivo... quere que o fiche o National Creo que, Geographic. Aitana, creo que é para estar orgullosos de corazón. Hai que emplazar a... Simplemente por iso. Emplazar tamén a xente que vai á praza. Xente de Santiago. Claro, por Sí. Para dar ambiente, non? Para acompañar, non? Bueno, moita sorte. Moitas gracias. Roberto. Estaremos todos ali vendovos, porque son 4 historias distintas de 4 personas que xa son caras da Televisión de Galicia, que están nos fogares de toda a xente e formades parte xa da vida da xente que mañá vos vai ver ali dando as badaladas. Nos volvemos, nos marchamos hoxe de vacacións, Eva, non? Ainda vai mañá Eu 31. traballar. Pero volveremos o día 12. O día 12 de xaneiro estamos aquí. E vai ser... Vou meter unha promoción tamén. E vai ser curioso, porque vai ser a primeira vez que teñamos unha convidada internacional e que ten ni máis ni menos que 14 millóns de seguidores en Instagram. Mima. Non 8 ni 9 millóns, 14 millóns. Alejandro Sanz ten 8 millóns. Que barbaridade. Pois a invitada... E cantos ten Georgina? Georgina terá 20. Georgina ten de todo. Debe ter hasta 2 ou 3 coches. Ese, sí, 2 ou 3. Por día da semana, Pero eso iso seguro. tampouco podemos Ese é o saber objetivo, tens que traer a Georgina. Georgina un día estará aquí en Arroz. Eu quero que me trae Miguel Ángel Silvestre, e non me lo ha traído. Ah, que fina. Hombre. Que fina. Mañá as badaladas na Televisión de Galicia e o día 12 Land Rover estaremos aquí. Chao, feliz ano.